Tras mes e medio en veda, o polvo volveu esta semana ás lonxas galegas. Pouco polvo na lonxa de Ribeira nos primeiros días tras a apertura da veda, aínda así os profesionais din que se observa a cría, o que fai augurar unha boa campaña. Polo momento, a maior parte dos produtores non foron quen de acadar os topes de 30 kilos por tripulante con que arranca a campaña, aínda que cedo para aventurarse a facer balance. O polvo, bueno, como te dís, é un pouquiño cedo aínda para ser o primeiro día, non? Ou seja, se viran un pouquiño máis de capturas que ayer, é o máis lógico. E, bueno, de momento, hasta que pase unha semana, polo menos, nos vamos a saber aínda como se presenta a pesquería este ano, non? A escaseza de recurso e, sobre todo, a alta demanda tivo como consecuencia unha boa cotización, con prezos que superaron os 15 euros. O precio moi bon. Nós vendemos o máis caro a 15,45 e o máis barato a 9,50. Eu penso que pois, aí hubo varios precios polo medio tamén, pero, bueno, os precios non son moi asequibles. Sí, eu penso que máis ben porque había moita demanda, estábamos esperando por el, e, bueno, da parte de baixo do sur tamén, de Marruecos, así, depois non están traballando tampouco ao 100%, entón hai moita demanda e fai que suba o precio. O tempo que o polvo volveu ao mercado a nécora galega en veda dende xaneiro. Aínda que de momento foron poucos os profesionais que se dedicaron a este recurso, as previsións semellan máis optimistas. Na lonxa ribeirense descargáronse na primeira xornada máis de 100 kilos de crustáceo, cun prezo máximo de máis de 20 euros. A nécora aquí nos tivemos pouca porque empezaron moi pouquiños. Estáse tanteando máis ou menos aínda a ver como que van a ir ou que non vai, como vai ir os precios e iso, pero, bueno, según vayan pasando o tempo, van a ir incorporando máis embarcacións. O precio tamén, bueno, bastante ben, para aquí, polo menos, estaba sobre 25, 26 euros a máis grande e sobre 11 a máis pequena. Din os profesionais que os bos anos para a nécora son malos para o polvo e viceversa. Haberá que verse o tempo e as capturas das próximas semanas lles dan a razón.